ten o Concello de Cervo, que eu creo que é das poucas instalacións deste tipo que hai en toda Galicia. Unha instalación que ademais estamos a gestionar un xeito directo desde o Concello de Cervo. E unha instalación que, desde que se fixo, xa ten máis de 20 anos, pois requiere de moitísimas inversións para que cubrir e para poder ter unha adaptación ao proxecto inicial que se quedou nun primeiro momento. O teito, que son os exteriores do propio gimnasio, vou ir a Cencando, salir de Santiago e ir aos concellos a ver esas pequenas inversións que fan os propios concellos coa súa da Xunta de Galicia e que normalmente, e isto é un exemplo perfecto, non son grandes cantidades de dinheiro, pero sí que benefician a moitísima xente. Entonces, hai que olvidarse un pouco das... Non olvidarse, son importantes, tamén hai que facelos, pero bueno, hai que olvidarse de pensar que só os grandes investimentos, só as obras que costan moitísimos cartos, son as que aproveitan directamente a xente. Muitas veces, pequenas actuacións sirven para que moita xente se beneficie e as obras de mellora que se